No ano 1972 existía o mesmo sistema económico, o sistema capitalista que hai no ano 2012. Mudouse o réxime político, pero o sistema sigue sendo o mesmo, o que nos obliga a estar permanentemente na rúa defendendo os nosos dereitos. Aceptamos vías de diálogo que recorten os nosos dereitos. Non imos acompañar os recortes. Non queremos concertación social. É momento de confrontación social. Temos que ter moi presente que estamos nun momento trascendental. Estamos nun momento no que está en xogo o noso futuro. O futuro dos nosos fillos, o futuro das nosas fillas. Onde precisamente estamos nun momento de loita, de poder entre o capital e o traballo, onde se nos quere facer volver ao século XIX. Así, e un paso atrás. Pois tomemos a rúa e mirándonos no espello de Amador e Daniel, digámosles no, somos nós a maioría social e o poder a ser nós. Hoxe mesmo, no 2012, estamos diante dunha ditadura do capital apoiado por unha falsa democracia. Contra eso non cabe ni pactos ni negociación. Loita de clases. A clase traballadora somos maioría e temos que gañar. Hacer folga, porque temos a firme vontade de mudar as cousas, de aportar o noso gran de area a un proceso que a nivel internacional teremos que levar irremediablemente a construir un novo sistema ao servicio da clase traballadora que crea os ojos que creamos a riqueza. Solidaridade, justiza, traballo e adiante coa folga xeral. Mirade, podedes procurar impornos as vosas leis e as vosas normas, pero podedes procurar quitarnos o noso traballo, a nosa vivenda, e mesmo podedes pretender afogarnos na miseria. Mais que nunca esquezan, nunca esquezades. O que non nos ide roubar é a nosa dignidade e a nosa capacidade de loita. Por iso, ímonos defender con todas as nosas armas, ao igual que fai 40 anos fixeron Amador e Daniel. E continuaremos nesa batalla até a loita final. Por eso, compañeiras e compañeiras, o día 29 de marzo a folga xeral ten que ser un éxito, ten que ser un clamor popular contra estas medidas antiobreiras e ten que ser un clamor popular reivindicando políticas que fagan posible ese novo modelo económico e social ao servicio da maioría. Compañeiros e compañeiras, o día 29 de marzo todos a folga xeral. A loita continúa. Viva a clase obreira galega, viva a CIGA. Viva!
xugo do pasado, como de servos e queixar. E o mundo vai ser transformado, un novo orden vai reinar. Axuntémonos todos e a loita final. O xénero humano forma internacional.